Rematada a terceira edición de Etiqueta Negra, dende a organización fan un balance positivo no tocante á afluencia de público, tanto xeral como a profesional. Contabilizamos xa a día de hoxe máis de 6.000 persoas que pasaron polo recinto feiral de Pontevedra, a verdade, público de todo tipo, público amante da boa gastronomía dos seus produtos, tamén moito público profesional. A verdade é que estamos moi satisfeitos co resultado, aínda queda a xornada de hoxe, luns, ata as 8 da tarde está aberta a feira, e hoxe recibimos a 1.200 alumnos de toda Galicia de centros de formación relacionados con ciclos superiores de hostelería, restauración, cociña, é dicir, futuros profesionais do sector que van prescribir estes produtos e estas marcas. As reunións de traballo tiveron lugar tanto nos espazos reservados como na propia zona expositiva. Temos un punto de encontro profesional onde xa se desenvolveron unhas 460 reunións contabilizadas por nós porque se fixo unha axenda previa para fixar esas reunións. Pero tamén sabemos, porque os expositores así non lo transmiten, que en cada un dos stands se celebraron reunións profesionais tamén e se fixeron negocio, que é do que se trata, non? De que sexa tamén un lugar activo para facer negocio. O Salón do Gourmet Galego acolleu numerosas actividades, como a show cooking, obradoiros ou charlas. Temos ese programa de show cookings que se celebrou durante os 3 días e despois temos 3 espazos diferenciados que é a viñoteca, zona de catas e o espazo de etiqueta onde se están facendo cada media hora, todo o día, degustacións de produtos, catas de viños, de licores e tamén talleres de formación mesmo, non? Desde como preparar un bo café na casa ou como achegarte por primeira vez ao mundo do aceite, por citarche algúns. Esta última xornada estaba máis dirixida a profesionais e estudantes para favorecer as sinerxías comerciais e a relación dos alumnos co sector no que traballarán no futuro. Somos conscientes de que os alumnos que nos visitan hoxe son futuros profesionais do sector e que mellor que un futuro profesional que probablemente nuns meses ou o ano que ven este a traballar xa, que poida coñecer con que ingredientes, con que produtos pois pode exercer a súa labor, non? Ese é o criterio que seguimos para invitar a estes centros de formación. Os expositores amosáronse contentos co acadado nesta feira, que xa apuntan nas súas asendas como a cita obrigada. Podemos dicir que é unha das nosas favoritas de todas amplia que facemos ao largo de todo o ano, por eso, porque está bastante enfocada a produtos un pouquiño diferentes. A valoración é positiva. Moita xente que non conoce o produto e xente que xa o ven buscando porque xa conoce de outras feiras, é o terceiro ano que vimos. Sí, este ano mellor que o ano pasado. Foi ben tamén, pero este ano está sendo mellor. Bueno, los lunes profesional y los fines de semana hay un montón de gente, de familias y vendemos muchísimo, la verdad. A verdade é que eu creo que está bastante compensado. De momento a mellor veñenche 20 personas que son completamente xenas da súa casa e de repente veñen 4 tendas seguidas. Hai variedade. Isto, bueno, vámoslo saber nas próximas semanas, que é realmente cando sabes realmente se mereceu a pena ou non, pero bueno, en principio estamos unha boa resposta por parte da xente e estamos contentos. Pues muy contentos, la verdad, un montón de afluencia de gente, la gente súper interesada. En el café, que es mi terreno, sobre todo está ganando un montón, bueno, de público, que todo el mundo se interesa por el buen grano, entonces encantados.